Lles contamos fai unhas semanas que últimamente estaba vendo menos ataques, dicían os expertos, porque estaba en época de celo e con pouco tempo para xantar. Pero de novo volven estes ataques que tanto dano fan os gandeiros. Os ataques do depredador seguen aterrorizando os gandeiros galegos que xa non saben que facer para protexer a súa cabana. As mortes de animais son o día a día nas explotacións de extensivo. Ovellas, vacas, cabalos... Ningunha clase de gando se libra de converterse en comida para lobos. Prácticamente todo o monte galego está afectado por esta problemática. O termómetro falou xa con gandeiros de moitos puntos da comunidade que teñen algo en común. O lobo falle a vida imposible. É o caso de Javier, un produtor de vacún de Viana que perdeu dúcias de animais. Eu ahora mesmo teño 105 cabezas de ganado. 105 cabezas. E cantas che atacaron nos últimos 2 anos? Nos últimos 2 anos levo a unhas 42, 43 baixas entre becerros e últimamente unha vaca. Unha situación moi complicada, non vexo unha solución, a solución é pechar. A omnipresencia do lobo nos montes complica a xa delicada situación da gandería galega. Os ataques do cánido ameazan a viabilidade das granxas e someten a unha presión extra ao sector, que tamén debe batallar coa suba dos custos da alimentación e o aumento de trámites administrativos. Por iso, os gandeiros galegos levan tempo reclamando poder convivir coa especie en paz. Tras outro ataque do depredador en Arzúa, Lucía e Miguel urxían tomar medidas para controlar o censo do lobo. Estamos totalmente indignados porque estamos atados de pés e mans, que nos deixen ou que tomen medidas para poder controlar esas manadas. Non se extingue o lobo, pero nós sí que nos extinguimos. Polo momento, a matanza continúa. Un dos últimos casos tivo lugar en Cotobade, onde un gandeiro perdeu ata 8 poldros na última tempada. Pero non é o único. Estímase que o lobo mata cada día 9 animais domésticos en Galicia. Os gandeiros urxen solucións, pero mentres non chegan, pregúntanse cal será o seguinte animal en caer nas fauces do depredador. Pois así é, 11:43 minutos, é o caso de Daniel, que está desesperado, ten 400 animais, el adícase fundamentalmente a cría de poldros, e Padín, como nos contabas antes, é que non sabes a que facer, non? Sí, así é, Rocío. Daniel atópase completamente desesperado nunha situación na que ve como o lobo ataca semana tras semana. Moi bo día, Daniel, como estás? Bo día, pois bueno, máis ben mal, porque isto é a impotencia, o sea, o lobo está nos matando un potro por semana, non podemos, o sea, realmente non hai nada que facerlle, porque, bueno, xa intentamos todo, temos xa de todo para combatilo, pero é imposible. Para que nos fagamos unha idea, ti cantas cabezas de ganado tes agora? Sobre 400. Dende que comezou o ano, cantas perdas sufriche xa? 8, máis ou menos unha por semana. Que é unha perda, un goteo constante de baixas entre os poldros, cabalos e eguas que ti tes na túa gandería e que te levan a tomar xa medidas excepcionais. Claro, porque nós realmente eu vivo desto, nós queremos criar o noso propio ganado porque non hai períodos de adaptación, o ganado ao nacer e crialo no sitio sempre se conserva mellor, no seu hábitat, polo clima, por todo, pero ahora mesmo xa non sabemos que facer, nós xa intentamos todo. Temos moitísimos medios de prevención, temos os mastíns, temos os collares GPS, localizadores, temos campanas a todos os animales. Estamos a ver que incluso tes mastíns pequeniños agora mesmo están escondidos, pero que te ves non na obriga de traer novos mastíns, porque o lobo tamén che ataca os mastíns. Claro, e na semana pasada perdí unha das cadelas que tiña mastina que desapareceu, seguramente matouna, pero non a encontramos. Entonces, claro, temos que estar criando seguido, temos aí outro aparato tamén que... Víamos agora que, bueno, estamos vendo os teus cabalos que levan ese colar ao pescozo. Sí, é un collar GPS que che permite saber onde está en todo momento, ten indicios de alta actividade ou baixa, entonces alértate se hai algún problema. Claro, eso tamén terá uns custos, non? Claro, ese collar pois valen alrededor de 100 euros, despois con mantenimiento ao mes, pero ahora mesmo é necesario, senón non encontras nada. 100 euros cada colar? Sí, claro, 100 euros cada colar e pois un mantenimiento ao mes de entre 3 e 4 euros. E aparte do colar, estamos a ver que tes un artefacto que funciona con aire comprimido tamén para intentar asustar, non, a un posible depredador. Sí, claro, ese é un aparato que cada pouco tempo manda un disparo, como se fora un tiro dunha escopeta, vai con aire comprimido a través da bombona de gas, e, bueno, intentamos ter todo o posible para evitalo, pero, claro, non damos abarcado todo. Tamén temos mallas eléctricas, pastores eléctricos, pero todo non se dá abarcado.
Claro, ti entendes que o lobo ten que existir, pero non queres alimentalo ti. A ver, claro, o lobo ten que existir como ten que existir todo, pero eu se quero o meu ganado, teño que mantelo eu, non me vai manter nadie. Entón, o que queira ter o lobo, pois que o manteña. O que non é lógico é que para ter eles o lobo eu teña que alimentar eu co meu ganado. Claro, porque ti ademais notas que agora que chega esa nova época de crías non tes máis medo que nunca, por dicirlo así. Claro, é que nós agora aquí está matando un animal por semana, animales de 250 kilos ou 300. Cando veñan agora as crías novas que pesan 15 kilos, vaiche a coller, marchache coela na boca e non aparece nin rastro, non queda un pezuño, non queda cabeza, o sea, non hai nada que facer, non podemos, é que nada, non hai nada que aportar. Pois xa vedes, compañeiros, unha situación realmente preocupante e aparentemente sen saída na que se atopan os nosos gandeiros galegos. Pois a sensación é que Daniel non a podía describir mellor, é que me parece terrorífico, non, Patricia? Porque claro, entendo que se non hai restos do animal, como poden acreditar ante un perito para cobrar a indemnización? Non poden facelo. Uf. Non poden facelo. Por eso están tan desesperados, porque ao final os gandeiros están sendo víctimas colaterais dun tirar e afrouxa, un conflito que se leva xa 3 anos entre o Goberno Central e a Xunta pola inserción ou non do lobo nesta listase de animais de especial protección, non? O que din os gandeiros é que hai dúas Españas que hai que ter en conta e que en Galicia non hai un problema de protección do lobo, e máis hai 93 manadas confirmadas. E o que si é un problema son estos ataques que estamos vendo todas as semanas, que se denuncian cada semana 40 ataques de lobo soamente en Galicia, e isto vai a máis, é unha escalada que non ten fin. E como ben dicía este señor, que me parece o mellor resumen de todos, está moi ben que asa lobo, eu tamén quero que asa lobo, pero non o van a alimentar os meus animais. Non, absolutamente, porque ademais o gasto que están facendo tamén é en seguridade, non? O que lle acaba de describir aí a Padín, esos, non, as pulseiras, que teñen que colocarlles, os colares, eso custa tamén. Bueno, eu das declaracións que fixo Daniel, eu intuo que dos colares precisamente é para localizar restos no caso de que haxa o sinistro, pero hai unha frase que me impactou máis, que dixo que é que non hai solución. Intentámoslo todo, témolo todo, porque outras veces falamos de que se reclaman medidas a nivel institucional para mellorar a convivencia, e el di, eu fago todo o que se pode facer. É que moitas veces aquí o falamos, non? Que se cansa especializados, os peches, as gaiolas, pero din, é que está atacando xa plena luz do día. Sí, é que non hai maneira, entón supoño, non sei, pero agora xa pasará porque o volume de lobos se cadra está xa superacrecentado, que non hai maneira de controlalos, e entón a loita faise imposible. Entendo, Carla, que unha das claves isto que apuntabas a Patricia, non? O sea, fondar nesta excepcionalidade, digamos, do noroeste peninsular. Sí, a ver, o problema é europeo tamén, quero decir que hai unha normativa europea... Pero relaxaron a fai pouco. Pero Europa asumiu a decisión de empezar a relaxar esa normativa europea. En España, que pasa? Que probablemente haxa un lobby ecoloxista, medioambientalista máis potente que o que está impedindo de algún xeito que o goberno ceda ante a presión dos agricultores, dos gandeiros, etc. É dicir, isto é simplemente e llanamente así. Hai dous lobbies, uno é máis forte que outro en Madrid ante a Moncloa. Por lo de agora, pois, quen está gañando é o lobby medioambientalista e animalista que non quere... É o resultado, non? Inma, estámoslo tendo, pois, logo aí sobre o terreo, non? Que onde mellor se ven sempre as cousas. Que resumía moi ben co tema da frustración, non? Porque realmente dicía que non somos capaces de abarcar xa máis cousas. Evidentemente é un terreo moi amplo no que están as reses soltas e ti xa non podes facer absolutamente nada máis, non? É un pouco o conflito que falaba Patricia do Goberno Central coa Xunta de Galicia. Realmente aquí, incluso en Europa, intentouse relaxar un pouco, non? Co voto en contra de España e de Irlanda. Quero dicir, aí é verdade que en España hai un problema, é que realmente non estamos equiparados con o mesmo Andalucía que Asturias e Galicia, en materia do lobo. O lobo non ten un problema de desaparición, non hai ese problema. Hai outros problemas que a Xunta está intentando paliar, pero que é o problema. Ese xa non é o problema. O problema non é a desaparición ou non do lobo. Neste momento a situación é de unha postura de carácter casi político entre un lobby que protexe por principio, por ideoloxía, que os lobos non se
se poden cazar, e os gandeiros que están desesperados. Esa é a situación. O outro xa é un conto de hai moito tempo, que xa pero que pasou. realmente se amparen dentro das especies estrictamente protegidas, como están aquí en España, realmente ten que ver con ese inicio no que se pensaba que podía desaparecer, non? Unha especie que estaba en extinción. Agora, evidentemente, é outro problema. Porque, de feito, as cifras acreditan que, concretamente, no caso galego, por o número de demandas, o que apuntaba Patricia, en perigo de extinción non está. Veremos que sucede con esto, se finalmente cambia esa legislación e se pode facer algo efectivo contra estas mandas. 11:50.